Estamos en Galicia, Vila a Vila, en directo desde o Auditorio de Lugo, e está connosco Manuel Rodríguez López. Boas tardes. Boas tardes. Manuel Rodríguez López foi nova recentemente porque é o autor dun libro titulado Galegos en Cataluña, xa o número 2, non a segunda edición, senón o número 2 dos libros, porque hai Galegos en Cataluña 1 e agora Galegos en Cataluña 2. E se alguén hai que vencelle a Cataluña e a Galicia, ese chámase Manuel Rodríguez López. Habrá que explicar un pouco este vencello, é dicir, galego ou catalán, catalán ou galego. Galego, por riba de todo, é catalán debido á gran cantidade de anos que levo vivindo en Barcelona, concretamente dende os 6, o cual é lógico que eu me sinta vencellado e integrado plenamente en Cataluña. Nado na provincia de Lugo, os 6 anos para Barcelona, pero galego falante desde sempre. Dende sempre, porque é o idioma que oí e que falei sempre na miña casa, na cidade de Coruña. E era fácil falar galego en Cataluña? Bueno, como te digo, falaba na casa, cos pais, logo coas amistades. Recordo que por aqueles anos 40 éramos bastantes galegos da miña comarca de Paradela, que xuntábamonos nos domicilios, unhas veces na casa de uns e dos nosos outros, e logo aquilo era o lugar axeitado para falar o galego. Fora do ambiente familiar, lógicamente, imposible falar o galego. Ahora ben, recordo neste momento anécdotas, como por exemplo, ir por unha rúa en Barcelona, ou mellor, oír falar unhas rapaces ou un matrimonio en galego, e chegar incluso a paralos, entón, darse a conocer, preguntarles de onde eles eran, porque realmente a nacionalidade galega, o espírito galego que levamos dentro, cando estamos fora, alonxados da terra, é unha cousa que se sinta, se vive unha forza que casi non se pode explicar aquí. Eu teño choito decir que o catalanismo dos catalans fixote, digamos, máis galego, ou galeguista en Cataluña. Estou convencido. E a prova de que iso é verdade é que os galegos que residimos en Barcelona, podo che dicir que o 99% seguimos falando galego, sentímonos galego, estamos galeguizados. En cambio, noutras regións, noutras latitudes do globo, por exemplo, en Hispanoamérica, xente galega que vai a aquelas países, logo atopámonos que a mellor chegan castelanizados, cousa que non pasa con Cataluña, e agora non pasa tampouco cos galegos que van a Europa. Falase moitas veces da quinta provincia galega, e entón habría que dizer, a quinta provincia galega onde está? En Barcelona ou en Buenos Aires? Despois de escoitar o querido alcalde Quiroga, sabemos que está en Buenos Aires. Agora, a nivel nacional, indiscutiblemente, está en Cataluña. Hai un chiste moi popular ali que dice que hai 5 provincias galegas, que son Coruña, Lugo, Ourense, Pontevedra e a Plaza de Cataluña. Que pasa, a Plaza de Cataluña é onde está o centro galego, supoño, non? No, aquí a Plaza de Cataluña é unha plaza moi amplia, un lugar de reunión de familias, de amigos, de xentes, de mocedade, que está no mismísimo centro de Barcelona, a cual, sobre todo antes, cando había unha migración moito máis xoven a Barcelona, pois xuntábamonos ali rapaces e rapazas, e claro, daba a sensación de que había moitos galegos, moitos máis dos que había realmente en Barcelona. Poesía, conto, teatro, xornalismo, libros, saliche traballador. Bueno, hai quen dice que sí, pero eu penso que eso non é ser traballador, porque eso é un hobby, unha cousa que salíame de dentro, fíxeno con plena satisfacción personal, polo tanto, pois, sin esforzo, e penso que se unha cousa se fai sin esforzo e con gusto, pois, non se pode ser traballador. Primeiro foi Galegos en Cataluña 1. Cando saleu? O ano 83. E agora, 3 anos despois, de verdade, as actividades dos galegos en Cataluña dan para tanto, ya que estamos, temos aquí un libro de 300 e pico de páxinas. Tanto traballan os galegos en Cataluña? Bueno, estes libros, sucede que isto é unha escolma de crónicas que fixen eu da colectividade galega en Barcelona, crónicas que mandaba
a medios como Faro de Vigo e de El Gallego, en Progreso, de Lugo. Entón, non somente crónicas, senón que logo ocurriuseme facer semblanzas de galegos residentes en Cataluña, que é o que aparece pois máis extensamente neste segundo libro. Porque eu funme maravillando, a medida que contactaba coa colectividade galega en Cataluña, funme maravillando, digo, da cantidade de xente importante que existe en Barcelona en todos os eidos. Hai un gran abanico de actividades nas que sobresaen galegos, tanto catedráticos. Por exemplo, podo dicir que o mellor oftalmólogo de Barcelona, catedrático daquela universidade, é de aquí de Lugo, en Casalorio. Hai catedráticos na facultade de farmacia, temos catedráticos de Dereito Penal, catedráticos, por exemplo, na literatura, como Basilio Losada, pero non somente na cultura, dixéramos literaria, senón tamén en música. Aquí falaron antes do Del Canto. En Barcelona temos unha cantante coruñesa, María Uriz, soprano no Liceo. En fin, que hai un abanico extensísimo de xente importante en Barcelona, que é o que eu pretendía recoller neste libro. Entregamos a Escolanía San Froilán que vaya preparando o próximo tema, e antes, Manolo Rodríguez, as sociedades galegas en Cataluña teñen a forza que se dice das da Argentina, é dicir, que teñen un gran poder e incluso constituyen un gran apoio para os galegos. As sociedades en Cataluña que representan? Como apoian? As sociedades en Cataluña, máis ben, son sociedades recreativas e culturais. Non é como en Buenos Aires ou antiguamente en Cuba, que ademais eran sociedades, dixéramos, nas que se satisfacía unha asistencia social aos enfermos, etc. Ali, en Barcelona, casi todas son recreativas culturais, como che digo, e moi abundosas. Hai 14 sociedades en toda Cataluña con estatutos propios, e logo, pois, ali desenrolan as súas actividades, que, como se ve tamén neste libro, son moi importantes. Por ali pasaron xentes, nos referimos aquí a Lugo, a banda municipal, que tamén actuou aí nos Sintres, o grupo Braz, que vamos a ir dentro tamén nuns momentos. Pasaron por ali, fuxan os ventos, houve grandes corais, como por exemplo a coral Ruada de Ourense, outras bandas como a da Celanova, etc. Por ali pasaron moitos dos grupos, e non solamente grupos, senón persoaxes galegos que foron a dictar ali conferencias, como pode ser Alonso Montero, neste momento recordo Santiago Álvarez, recordo, pois, que chegaría eu, o mismo alcalde de Lugo, estuvo por ali. Entón, esa cantidad de conferenciantes e de persoas que nos visitaron en Barcelona, unhas veces no Centro Galego, outros en Toxos e Xestas, outras veces no Penedo Fogar Galego, é a razón de que pasaran tanta xente, porque son moi diversas as entidades que existen en Barcelona, debido a que hai moita poboación: Sabadell, Terrassa, Rubí, e entonces todos parece que estean competindo a quen o faga mellor e a quen leve xente máis cualificada representando Galicia a Cataluña. Ahora seguimos a escoitar xa a Escolanía San Froilán. O tema que Xan Carballal vai dirixir é Teño un amor en Riaño. Tengo que cruzar la ría, Señor, que cruzar la ría, Señor, que cruzar la ría.
dous amores en Rianxo e en Vila García. Eu supoño a Manuel Rodríguez López que tú eres tamén un home de dous amores, Cataluña e Galicia. Cal pode máis? Bueno, xa che dixen ao principio que sobre todo está Galicia, non? Sí. E ese amor en, por Galicia faite volver a Lugo? Faime volver a Lugo e a miña ilusión é poder quedar, permanecer xa, pois, definitivamente aquí en Lugo. Que temos que aprender os galegos dos catalans? Bueno, temos que aprender moitas cousas, moitas que xa son tópico, como por exemplo que che diría eu, ser ordenados, ser constantes, pero eu penso que non é tanto que aprender, porque temos moitas cousas nas que coincidimos plenamente. Por exemplo, o galego, igual que o catalán, é un home moi traballador, é un home moi aforrador, é un home que cando se entrega a un amigo con plenitude, con seguridade, pois é un amigo de verdade. E logo despois, tanto o catalán como o galego son homes que son da súa casa, da súa familia, que non son como outros países, pois que viven, parece ser que viven un pouco o aire. Temos moito que aprender, pero tampouco é tanto como se dice. E que teñen que aprender eles de nosotros? O mellor xa contestaxe un pouco antes, non? Sí, quizás. Pero algo terán que aprender. Sí. Bueno, eles tamén teñen que... teñen que aprender. Unha das cousas que podo dicir cheo dos catalás é que les, dende hai poucos anos que a televisión achegou a paisaxe galega, a Cataluña, achegou o seu conocemento do noso país, ao país catalán. Os catalans cada vez veñen moito máis en viaxes turísticos aquí a Galicia. Non é de extrañar, aquí temos visto, eu vino en moitas ocasións nas épocas estivais en Lugo, grupos grandes de catalans aquí paseando polas nosas rúas con ilusión grande, visitando sobre todo as nosas pedras, o románico de Galicia, a cantería de Galicia, que é unha maravilla. Certo que en Cataluña, sobre todo no Pirineo, en Lérida, existe un románico maravilloso tamén, pero non existe a cantería galega. As pedras de Cataluña non son, non teñen a xestuosidade, a grandeza das pedras da nosa región, non? Entón, eles tamén están encantados, visitan as rías, visitan o mar, a montaña. Cada día, cada vez é maior o número de catalans, non só que veñen, son os que queren vir aquí. E a prova é todo este intercambio que hai de entidades catalanas que veñen aquí, como recentemente, por exemplo, estuveron en Porto Marín, os de Lliçà d'Amunt, ou estuveron en Cela Nova, os de Rubí, e todas estas cousas que espero que vayan acrecentándose cada vez máis. Sempre se fala das dificultades que tiña o emigrante a ir por esos mundos de Dios. Entón, como... Foron grandísimas. Como recibían os catalás os galegos? Foron grandísimas. Naqueles anos da posguerra, certamente, eu cando estudiaba, moitas veces, doime dicilo, pero a realidade, nombrar galego, parecía que quería decir cobarde, decíanche galego, decíanche toca ferro, e iso era como se fora un traidor o galego, unha cousa que tiñan. Eso tiñano sobre todo contra galegos e murcianos, e vendo eu en moitas ocasións, pero todo eso era porque había un descoñecemento enorme do que era o povo galego, a xente galega. E logo despois, ante esa masa de galegos que foron polos anos 40 e 50 a Barcelona, eses galegos, co seu traballo, como dixen antes, coa súa labor, o seu forro, a súa boa disposición para o traballo, a súa honradez, todas esas características foron as que conquistaron o povo catalán, que, como che digo, é moi difícil de que cree unha amistade con outra persoa, pero en canto que a crea, entrégase. E esa amistade, gracias a ese exemplo, a esa exemplaridade dos galegos, acrecentouse, e hoxe é imposible encontrarte unha persona pois, que diga esas cousas que eran moi corrientes. Hoxe, e aquí hai un tema que forzosamente temos que tocar, e é Manolo Rodríguez, Ángel Jove. Porque Manolo Rodríguez non só escribía desde Barcelona, desde Cataluña hacia Galicia, senón que cando os braos viña a Galicia, adicábase, si se pode decir así, a viaxar con Ángel Jove para descubrir e descubrir de Galicia. Que lembranza queda deses viaxes? O meu conocemento persoal de Ángel Jove foi moi casual, debido, lembrareime sempre, a un tal Ramiro de Lodo Páramo,
que invitoume a tertulia de Ángel Fole, porque aquí o señor sabía que eu tiña en carácter literarias, eu conhecía Ángel Fole por Terra Brava e a Luz do Candil. Ali no Café Lugo, na Muralla, ali entablei amistade, as primeiras amistades con Ángel Fole, que me pediu colaboracións para Taboa Redonda, o cual todo eso logo foi tamén a consecuencia de que eu mandara crónicas, que logo despois recollín en libros, e máis tarde pois empezaron as nosas viaxes por todo Galicia prácticamente. E xa che digo, cando hai uns días estaba en Barcelona, entereime do pasamento de Don Ángel. Para min pois notei un baleiro enorme, porque agora mesmo de volta aquí a Galicia, pois de volta a Lugo, aquelas sarandas larguísimas que pasaba eu con Don Ángel escoitando a Don Ángel, pois acabáronse, entón atopo eu ese baleiro que che digo. E logo despois penso que, claro, xa non se poden repetir tantas viaxes como temos feito por toda a xeografía, das cuales fun recollendo crónica, e que espero publicar como unha homenaxe a aquel gran mestre e amigo. Gracias, Manolo Rodríguez López, e adiante con esa tarefa de vencellar Cataluña e Galicia, de facernos coñecer os galegos, o que son os galegos de Cataluña, e de facerles coñecer os catalanes a realidade galega. Gracias. Moito ben.